A pregunta de si estamos diante de unha nova xeneración de incendios, a maioría dos especialistas que interviron no Congreso concluían que sí, que todos os indicios apuntan a que estamos precisamente diante dunhos lumes que se caracterizan, por unha parte, pola súa extensión, empezan a aparecer os que chamamos mega incendios, pero tamén pola intensidade. Unha intensidade que fai que en moitísimos casos non sexa posible a súa contención mediante os medios normais de loita contra o lume. Por outra parte, detrás destes mega incendios está, en primeiro lugar, o cambio climático. O cambio climático que, según todos os datos, todos os estudios que se teñen feito, vai a crear unhas condicións dunha temperatura tal que os incendios van a ser moito máis frecuentes, van a ser moito máis intensos e tamén o período de risco onde se poidan producir vai a ser moito máis amplo. Pero que, ademais, os últimos estudos o que nos están indicando é que Galicia non vai responder dunha maneira homoxénea, sino que o norte, o que podemos decir así simplificando como a provincia da Coruña, vai experimentar un crecemento moito menor dos problemas de risco, mentras que o sur, e moito máis concretamente a provincia de Ourense, vai a ser a que experimente unhas condicións moito máis perigosas de cara aos incendios forestais. Por lo tanto, eses son datos tamén que parecen claros desde o punto de vista dos índices. Por outra parte, hai outro problema que se lle suma, que é o problema da acumulación do amoramento de combustible. Este amoramento de combustible que ten un condicionante en Galicia que é a climatoloxía que fai que medre moito a vegetación, se non está controlado, se non se corta axeitadamente, se constitúe nunha masa en que se incendia e queima con moita facilidade. Para que teñamos controlado o matorral, en xeral, o combustible, é necesario facer unha boa xestión forestal. E a xestión forestal en Galicia é mínima. Apenas o 20% dos montes galegos están xestionados, xa non digo doadamente, senón medianamente. É dicir, que o resto, a case imensa maioría dos montes galegos non teñen unha boa xestión. E sin unha boa xestión é case imposible poder controlar o combustible. E a terceira cuestión importante é que ao que lle chamamos a interfase urbano-forestal, é dicir, ese espazo donde o monte, as árbores fundamentalmente e as vivendas se mezclan, se misturan, vai medrando cada vez máis. Na actualidade, pódese decir que o 60% da superficie edificada en Galicia é precisamente neste espacio urbano-forestal. E aí os problemas, os danos, sobre todo, son moito máis graves porque neste caso son as persoas, son as vivendas as que poden sufrir, non é simplemente o monte. Por lo tanto, estas son as características básicas que poden definir esta xeración de incendios. Como se pode loitar contra elas? Pois a legislación que temos, en principio, podes decir que é abonda. O sea, poderíase mellorar algo máis puntualmente, pero en xeral é boa, é suficiente. O problema é que non se aplica, ou se aplica mal, ou se aplica insuficientemente. É necesario buscar os medios para que non as propiedades que maioritariamente, o 98%, son privadas, se poidan establecer unha serie de condicionantes, unha serie de límites, unha serie de ordenamentos que poidan facer que o lume teña máis dificultades de progresión. E estes ordenamentos deben ir en dous sentidos, en dúas direccións. Por unha parte, o ordenamento dos usos. Os usos do monte, así como hai bastantes anos, na Galicia tradicional, os usos de monte prácticamente eran dous, casi, o de fornecer de fertilidade e de madeira. Hoxe son múltiples. Os montes producen madeira e pasta, os montes producen froitos, os montes producen espacios de lecer, producen natureza, toda unha serie de servicios que a sociedade cada vez está máis a demandar. Entón, o primeiro que temos que coñecer ben é poñer en marcha as canles necesarias para que isto se poida coñecer cales son as demandas da sociedade de cara a estes usos do monte. Unha vez que teñamos claras as demandas, entón temos que promocionar aqueles usos que van a ser realmente efectivos de cara á sociedade. Estes usos, por outra parte,
deben ser, de alguma maneira, pagados. Non se pode pensar en que o monte vai estar a producir determinados servicios gratis. Teñen que ser pagados. Haberá servicios que teñen saída aos mercados, hai que definilos con claridade, entón vai ser o mercado o que pague estes servicios. Pero vai haber outros servicios que é a sociedade realmente en xeral quen o demande, e terá que ser a sociedade a través dos seus representantes, a través das administracións, a través de determinadas liñas de subvención ou decreto ou o que de alguma maneira poida pagar estes outros servicios que tamén debe cumprir o monte. E, finalmente, tamén habería que pensar en que o monte non só hai que ordenalo polos usos, sino que hai que ordenalo tamén polas superficies que debe ter este monte. Entón, hai unhas superficies que arden con máis facilidade e outras superficies que lle poñen un certo freo á transmisión do lume. Pois entón, habería que intercalar, habería que diseñar a gran escala, a unha escala de paisaxe, un mosaico onde conviviran, de alguma maneira, os espacios productivos, os espacios que se demandan desde ao mercado ou desde a sociedade, con outros usos que, de alguma maneira, deberían tamén ter unha certa saída, pero, sobre todo, deberían ser eficaces de cara a interrumpir a progresión do lume, de cara, de alguma maneira, a interrumpir o risco permanente que temos de cara aos incendios forestais. Uns incendios, evidentemente, que non van a desaparecer inmediatamente. As condicións a cara onde imos van a facer cada vez máis difícil estas situacións, pero o que temos que intentar é conseguir que todo isto vaya menos e, sobre todo, que aprender a convivir co lume, de alguma maneira, reaccionando e creando espazos que permitan que a sociedade como tal reaccione frente a esta problemática que desde hai moitos anos nos está a preocupar e a danar realmente nos nosos intereses e na nosa conciencia, na nosa propia cultura aos galegos.